As PCRs realizadas aos contactos directos cos dous primeiros positivos, o alcalde José Ramón Romero e a edil de Cultura María Outeiral, confirmaron 3 novos contaxios, polo que o brote de COVID detectado na Casa do Concello afecta xa a 5 persoas. Ademais das xa coñecidas, trataríase tamén de 3 persoas con estreita relación co alcalde. O seu número 2, actual tenente de alcalde e concelleiro de Obras, Luís Ruiz, e persoal do gabinete de alcaldía, neste caso o seu secretario Raúl Treus e a responsable de prensa do Concello, Paula Ribeiro. Parece ser que o estado do rexedor empeorou nas últimas horas, razón pola que tivo que ser ingresado no complexo hospitalario de Santiago. Aínda así está en planta e a súa situación é agora estable. Por outra banda, fontes do propio Concello informaron ademais que se vai facer un cribado masivo a todo o persoal municipal que traballa na Casa Consistorial para descartar posibles novos contaxios ou casos asintomáticos. Os contactos directos das persoas con positivo están actualmente en cuarentena preventiva, á espera de ser chamados tamén para facer as probas. O edificio do Concello segue pechado, non haberá atención presencial e as cuestións urxentes atenderánse de xeito telefónico ou a través de vía telemática. A maioría dos departamentos están traballando co 50% do persoal de xeito presencial e o resto teletraballando dende as súas casas para así evitar os contactos.